ten que haber outra pel debaixo desta. Kilómetros de impulsos percorren as arterias, atravesan ata derme dun cansanso crónico, xeracional. A torcedura da comisura dereita da boca sempre anteposta a realidade, sempre cansa, desjustada. Sei dun dejoiro adormentado que non encaixa, non se limita, sobrevive á norma imposta, rexeita todo relato do prazer dado. Baballa nos lugares públicos, este desexo é un animal non domesticado. Saca as unllas, ensina os cairos, rabuña os tecidos ata rompelos e afunde o fociño na súa orallea. Atende, coa boca aberta, os máis de 20.000 hercios dun chamado apenas audible. Deste son, deste son, deste son, destas cordas vocais rompendo, que xa só queren desgastarse na dosura que saben merece o corpo. Este desexo esfameado pronuncia as palabras sen temor. Colocas más no teu pescoso, até sentilo latexo minorado do sangue a piques de rachar coa tensión da pel, a vibración, a dor, uns ollos que se perden corpo adentro. Este desexo pasa linjo polos dentes xusto antes de cravalos no teu ventre. Esgasa, racha, esfola ata deixa a carne exposta. Este desexo percorre as vosas corpas coa linjoa, tenta empapar cada volta da pel. Cobre inexactitude da graxa, golpea, rabuña, asouta, acariña sen descanso, ata escoita las vosas voces apajándose no peso do meu corpo, murmurando no lóbulo das orellas, nestes dedos que entran e camiñan no límite sen cruzalo. Podo ver desde aquí a nosa dor a transformarse nun punto de encontro, nunha súplica persistente traspasando a cartilaxe, chegando ata os osos, apalpando que nos sostén fraxilmente para cuidar de que non rompa. O meu desexo busca os pelos do corpo, as calvas das rosaduras, o bico do peito que medra, o prazer de atravesar vos adrede a pel cos dentes, coas 84 puntas do silicio que se cravan entreabrindo vos os beisos, no flaxelo que marca as coxas, no morado da succión da miña boca, nas cordas ásperas e as mans envoltas no látex. Na anticipación, no meu sorriso, no teu sorriso, no voso sorriso, nas nosas bocas que axuntan e sacan a linjo arrosada, exhausta. Hai outra pel debaixo desta, unha que muda con cada rexiso, que xa non se define, cuestiona e rexeita a verticalidade do medo.